No primeiro lugar, muiñeira de contrapaso, recolleita na bisbarra de muros, é unha modalidade de muiñeira bailada por un determinado número de parexas ao mando de dous guías que cambian as figuras e o sonido dunha subida. De danza de formas fixas, na primeira delas as mulleres siguen os homes, na segunda forman dúas rodas e na terceira dúas filas. Grupo Brincadeira.